Santiago é unha cidade de acollida. E de acollida de persoas diversas e con ideas diversas e por motivos diversos. O que si sucede en Santiago é que estamos tendo, digamos, un éxito de tal magnitud que tamén nos está plantexando problemas importantes ahora mismo os 12.000 xóvenes que viñeron, que parece ser que é un gran problema. Pero creo que está funcionando sin grandes dificultades. Que son un pouco ruidosos, pois sí, pero, a ver, son xóvenes, está na súa naturaleza. Que se lles ocurre facer pequenas trasladadas como correr por San Lorenzo ou correr por Xoán 23, que lles gusta cantar. Sinceramente, son problemas de naturaleza moi menor. Son Monse Vilar e son a presidenta da Asociación Veciñal A Xuntanza do barrio de San Pedro. O decálogo nace despois de ver que desde as administracións non están facendo absolutamente nada con este tema, non? Era un pouco interpelar as administracións, sobre todo a local, que coa que temos interlocución directa e coa que creemos que sería interesante traballar por un decálogo de boas prácticas dirixidas a todas as persoas que nos visitan para que saiban realmente onde están entrando e que é o que pasa aquí, non? Na cotidianidade. Era un pouco recoller o sentir popular e o debate social que hai, que estes días ademais nas redes sociais é moi constante, sobre cales eran os puntos que realmente nos estaban de alguma maneira interferindo ou incomodando na nosa convivencia diaria como veciñas. Nace tamén un pouco dos resultados dun estudo que fixo a Rede Galabra da Universidade aquí de Compostela, que daba un dato que nos parece moi interesante, non? Que unha porcentaxe moi alta, non recordo o dato exacto, de xente que nos visita, que pasa por este barrio, non sabe que está pasando por este barrio, non coñece realmente por onde está pasando, non? O modelo turístico que se está fomentando desde as administracións non recala no que o ben ou no valor engadido que teñen as cidades polas que pasa o camiño, non? Aquí vivimos personas e temos uns valores materiales e inmateriales que é importante e interesante que coñezas tamén. Nos vimos vendo unha tendencia cambiante, non? Do que sería a peregrinaxe máis tradicional, incluso de grupos, pero de grupos reducidos que se van atopando polo camiño ou que van facendo máis piña ao longo do camiño e chegan a Compostela, que efectivamente fan manifestacións de euforia, de emoción. É lóxico, chegas aquí, ves a catedral e te emocionas porque xa chegaches, non? E iso non nos parece desagradecido. O que sí que é máis desagradecido é ese novo perfil de agrupamentos como moi numerosos, en moitos casos veñen dirixidos por alguén que encabeza ese grupo e que anima e fomenta ese modelo, non, máis de berro, de canto desaforado, a calquera hora do día, de invasión da rúa, de invasión das beirarrúas, non, de incomodar de alguna maneira. Un choque brusco e hostil, sobre todo cando lles trasladas esa idea, non, de non berredes, apartade, deixa de pasar, non? A resposta non é pacífica, está sendo unha resposta moi agresiva. Algo que nos trasladan tamén outro perfil de peregrinos que son o mellor de largo percorrido do camiño, que se nota ben que non son xente que este facendo o camiño realmente. Málaga. Hemos empezado en Pollo. Hay vecinos que se están quejando del ruido, de gritos, de la gente. Sí. ¿Usted vio algo? Yo no vi ninguna queja, pero si esto es normal, si la juventud la callamos, el mundo ¿dónde va a ir? Santiago siempre es un sitio de acogida, ¿no? Es verdad que viene demasiada gente, después del COVID estamos como muy asustados, ¿no? Pero no se puede perder eso de que Santiago sea acogedora. Lo que le invito a no cerrar el corazón y a seguir siendo acogedores con todos. El acto en sí lo organiza la Conferencia Episcopal Española, que no, el Secretariado de Juventud, y poniéndose en contacto con también el gobierno local, el gobierno de la zona, pues empiezan a llamar puertas y se le empiezan a abrir o no. Es decir, esto es una ayuda mutua entre la Iglesia, entre la Conferencia Episcopal y la propia gente local. Cada mañana con las palabras, decirte lo que pienso, al Señor del universo. A mí me está sobrando de la mitad, más la otra mitad y más la otra mitad. Aquí más gente que la gente no sabe a qué han venido. Además lo has visto, que pasan por aquí cantando y eso, molestando a la gente. I think in Santiago, yes, it would be hard to live because there's a lot of noise. But I think it's good because Spain people have opportunity to make their own jobs with pilgrims, all shops and everything.
So I think if you want to have money, you need to give something. Hai indicadores económicos que desmontan un pouco ese discurso, non? E ese relato de que somos unha cidade que vive do turismo e da peregrinaxe. Evidentemente é un sector económico importante, non hai que negalo. Por eso tamén é importante regulalo, normativizalo e evitar isto que está entrando ahora mismo por aquí, non? Porque hai outros sectores que tamén hai que priorizar. Habería que valorar se realmente facendo unha priorización de sectores ou un equilibrio de inversión en outros sectores estaríamos falando das mesmas condicións, non? O sector universitario está completamente desaparecido nos últimos anos na cidade e ademais ten a capitalidade, non? da comunidade autónoma, que tamén é un sector ou é unha inversión económica que favorece a cidade, non? E ademais somos patrimonio da humanidade. Que é necesario o turismo? Sí, pero hai que normalizalo, hai que normativizalo e hai que regular realmente en que condicións estamos recibindo ese turismo. Non podes mercar unha cousa práctica na zona vella. Se queres comprar algo que necesites, máis ben tens que desplazar a zona nova. De comercios que tiñan personalidade foron pechando e abrindo tendas de souvenirs. Non hai interese nos habitantes da zona vella nin que quede xente, que o que importa é o turista, as actividades culturais son para o turismo. Non é algo que nos convenza moito a todos. Sí que é certo que é moi bo que veñan turistas, porque xente que sempre deixa algo de cartos, pero ten a outra cara que fai da cidade unha cidade pois turística onde desapareceu o comercio tradicional. Lles poden cobrar moito máis a uns turistas que veñen un par de semanas, incluso miles de euros por un aluguer turístico, que a estudantes que ou vivimos do que nos poden axudar os nosos pais ou temos que compaxinalo con traballos precarios. Nos lanzamos ao decálogo, vendo que desde as administracións non se facía nada, e hasta esta semana non escoitamos en algunha rolda de prensa que non era directamente relacionada con este tema, comentar que, bueno, que pode ser razoable o que estamos demandando, pero que non vemos recollemos esta mensaxe e con isto vamos a facer algo, non? Eu creo que estamos nun ano sacobeo, por tanto, mentras a afluencia de peregrinos se produza con civismo, con orden, sin molestar a ninguén, máis alado do que poda supoñer a presencia de moitas persoas nun momento dado, eu creo que eso non perxudica a ninguén, senón todo o contrario. Temos que hai un interese claro en que isto crezca hasta os máximos posibles. Supoñemos que hasta finales de 2023, que será cando se poda estirar isto do Xacobeo, e a partir de aí non sabemos o que pasará. O que queda claro que en estes 2 anos a expulsión da cidadanía do casco histórico e dos barrios extramuros é moi considerable. Así todo o día.